Mirade, non tomar decisións provoca ter que tomalas tarde, mal, e tomar decisións tarde, mal é improvisar. Efectivamente, queridos amigos, temos a maior crise económica que vivimos nos últimos 30 anos. E esa crise económica ten unha serie de razóns. Os bancos non prestan diñeiro. Os inmuebles e as vivendas non hai quen as compre. A reforma laboral non produciu emprego, senón que seguiu producindo paro. E a débeda enerxética o que está producindo é un incremento exponencial da enerxía. Nos últimos 5 anos a luz subiu un 49%. E agora resulta que nos amenazan de que pode subir un 20% máis nos próximos meses. E ante esta improvisación, agora resulta, queridos amigos, que hai unha solución. Ir a 110 km pola carretera. E a segunda decisión para forrar combustible é cambiar os neumáticos vellos por neumáticos novos. Pero, en que quedamos? Hai diñeiro ou non hai diñeiro? Se non hai diñeiro para gastar gasolina, como vamos a ter diñeiro para cambiar as rodas? Porque non ten sentido. Amigos, ahora decidiron, como non hai diñeiro ni para cambiar as señales, comprar pegatinas. Levamos 2 días facendo pegatinas. En vez de 120 vamos a poñer 110. Espero que non se despegue ningún. Pero non vos preocupedes porque hoxe xa nos aclararon a hora de comer realmente cal é a súa política enerxética. Porque nos dixeron que isto de ir a 110 durará 4 meses. Despois de 4 meses non sabemos se baixaremos a 100 ou subiremos a 130. Isto é a política enerxética deste país. A mesma semana en que Holanda incrementa a velocidade máxima, España reduce.